sí que es verdad que sirven un poco para ver más o menos cómo reaccionarían en ese momento y si, o sea, si realmente no siguen un guión predeterminado. Y bueno, está bien, pero no lo suelo seguir mucho. Eu, todos. Unha cousa aberta ten que ser para todos. E cando un que expoña o seu programa, e de aí decidiremos os ciudadanos. Tamén me gustaba moito tamén o A2. Ah, un cara a cara. Ah, me claro. Entre o PP e o PSOE, un cara claro, a cara. Claro, o sea, pois, oye, pois facer outros igual. Pero ese dúxa, me lo evo, sí. Eu creo que deberían de participar os 5, me parece. Para ser xustos. Reaccións ás preguntas, como responden, a veces poden entrar falle preguntas que os poden deixar un pouco en dúbidas. Sí, eu creo que son interesantes os debates. Sempre está ben velos en directo todos entre eles, máis ou menos xuntos, e que que digan as cousas un contra o outro, bueno, un debate sempre está bastante ben. E cantos máis estén, mellor. Pensei que non ia porque non quería, igual que o PP ou algún ano tampouco quería ir, ou mandaba a que non era. A ti hubiérache gustado que fueran dos 5? Que fueran os 5, sí, siempre, canto máis mellor, máis debate. Os temas cos debates son bons, se debería ser ter máis. Pero sobre temas reales do povo, non en porquerías, como debate moitas veces. Vos non podes, non ten presencia parlamentaria, non pinta nada aí. Non me interesa por eso, porque póñense a discutir, se discutiran algo positivo, pero discuten os contra os outros sin máis, para botarlle encima cousas. Non me gusta. A min penso que é máis que o político se acerque ao pobo e que fale ca xente na calle, como estamos falándonos agora, pero entre eles sempre hai, non sei, algo sucio que queren sacar os dos outros e non sacan outra cousa.